Ei, xente, ei, mirade. Diazo tremendo, xa. Aquí estamos solos, absolutamente solos nesta playa. Va, xogando aí un pouco ca pelota. Veña, corre. Ahora vai. Bueno, parece que hoxe entrou en modo quere playa, por así dicilo, poñamos comillas, en modo quere playa. Está xogando esperando a que lle tire a pelota. Pero seguimos entrenando aí con él a ver se atrae, que solamente corre detrás dela. Hai veces que atrae. O que pasa é que agora vais a despistar porque hai ali unhas jaibotas. Bueno, non sei. Veña, vamos! Vamos! Polo menos o que é a chamada fai caso. Así que seguimos entrenando con él. Verdad que sí? Xa comeches area. Veña, vai a pola pelota, anda, veña, corre. Vai a pola pelota, ponse ali ao lado dela, pavonease un pouco, pero bueno, traera. Cando se lle acorda trae, e cando non, pois non, é o que ten. Pero bueno, agora daqui a un anaquiño vou levar ali porque está deseando ir por ali. Hoxe está a marea moi baixa, non? Imos ir por aquela zona, máis ou menos, ou así e tal. Sabe que aí percebes. Está nervioso, se leva igual un mes e pico así sin ir ali. A ver, que? Estás esperando a que che lanza a pelota, Veña, va, corre. É impresionante. Corre detrás dela, cando se lle acorda trae, cando non, pois espera ali. Pero bueno, o importante é que parece que está feliz xogando. Vamos! E a pelota aquí? Vai a pola pelota, anda, veña, va. Bueno, vale. Vas despois. Moi nanto. Sube, va, sube aquí. A ver, comeches moi tarea. Bueno, vale. Veña, anda, vai, corre.